A piques de rematar a rehabilitación da fachada do IES Virxe do Mar de Noia, o BNG destacou o bo resultado da intervención, despois de que se mantivera o reboque en branco respectando o deseño orixinal do inmoble. Aínda que satisfeitos, os nacionalistas consideran que a actuación é insuficiente, polo que levarán a pleno unha moción para instar a Xunta a darlle continuidade ao proxecto, con intervencións nos muros laterais e na fachada anterior. Haille que pedir a Xunta, que é quen desenvolve o proxecto, pois que as fachadas laterais e anterior tamén sexan coidadas, pois se atopan nun estado de deterioro importante, así como que no lateral, nas columnas que existen, se tire o muro que non pertence a construción orixinal e máis pois se conecten con a reixa como indica o plan do casco histórico nese lugar. Demandan ademais ao Concello a retirada de cartéis publicitarios, sinais e outros elementos que interfiren na visión deste conxunto patrimonial, tal e como establece o Plan Especial de Protección do Casco Histórico. Imos solicitar tamén ao Concello de Noia que de forma progresiva entendemos pois que hai cuestións como un quiosco de loterías que igual ten unha concesión, máis que non se renove esa concesión e que na medida do posible canto antes se saque de diante do edificio, como así tamén manda o plan especial do casco histórico, posto que téñense que eliminar os elementos que distorsionan a mirada do edificio e, bueno, tamén que se quiten os elementos publicitarios desta localización e mudalos para outra, se busque unha mellor localización para os sinais, se quiten outros elementos como de metal que nada pintan diante desta fachada, ou mesmo, bueno, pois que se quite a cabina de teléfonos ou se mobilicen os contenedores hacia outra localización. Por último, solicitan ao Concello que poña en valor as fontes e manteña ben coidadas as zonas axardinadas situadas na fronte do Instituto.